Esta mañá presentábase no Concello a programación das festas do verán. Os festexos prolongaránse do 31 de xullo ao 4 de agosto e a música volverá a ser un dos pratos fortes do cartel deste ano, cos concertos de Rosario Flores, Maldita Nerea e Milladoiro. Como concertos principais, pois temos todos os días, comezando o mércores polo tributo ao último da fila, que vai a ser no Malecón. Despois os xoves temos pois a un artista local xa consagrado como é Fran Sieira, co seu espectáculo Entre Sonos. O venres temos a Maldita Nerea, que é un grupo pois eu penso que dirixido a un público juvenil, a mí particularmente me encanta. E o sábado temos pois a un artista de talla bastante alta nacional como é Rosario, penso que é coñecida pois prácticamente por xente de todas as idades. E o domingo, seguindo co día que temos así un pouquiño máis tradicional, ca mostra de música e danza tradicional con grupos locais que se realiza pola tarde, pois vamos a ter pola noite a actuación de Milladoiro. O pregoeiro este ano será Luis Iglesia, actor recoñecido de series como Matalobos ou Libro de Familia. Será o mércores 31 ás 10 da noite dende o balcón do Concello. E aquí tamén en Ribeira, pois penso que é bastante querido porque participa todos os anos na mostra de teatro. E ademais, bueno, nos fixo fincapé en que el non suele dar pregóns, pero que a Ribeira lle tiña unha estima especial, entón, pois que iba a facer por acompañarnos. Dende a comisión organizadora agradeceuse tanto ao Concello como ao resto de casas comerciais e asociacións que colaboran coas festas. Agradecer a labor das amas de casa e a labor da Asociación Alfalla, porque a misa, desde o ano pasado que acolleron eles, pois é unha axuda enorme. Nos tiñamos que sair daqui ao mellor ás 5 da mañán, estar ás 7 da mañán ou ás 8 montando sillas, preparar todo, estamos preparando eles todos, co que nos quita un traballo enorme tamén, non? O apoio tamén da Frinsa, como dixo Mariola, outras empresas que nos axudan tamén de alguma maneira, como Congalsa, como Hipergadis, e, como non, o Concello. Sin o Concello, evidentemente, ao mellor podía haber medio día de festa. Dende o Concello agardan a que este ano as festas teñan a boa acollida de outros anos e que consigan igualar o éxito de asistencia e organización de edicións anteriores.